Eu creo que é un factor determinante na normalización e normativización do idioma, non? Levamos 25 anos como os que ten de asistencia a TVG, non? E eu agora, claro, agora empezas a ser un pouco máis vello, empezas a tropezar con xente que naceu xa coa TVG, que naceu coa dobraxe en galego e que xa non se imagina outra realidade, non? É máis, unha cousa que nos sorprende moito como actores e actrices de dobraxe, que ao mellor un actor ou unha actriz de imaxe ou de teatro, bueno, é normal que te recoñezan, ou máis ou menos normal, vai no choio, non? Pero non así un actor ou unha actriz de dobraxe, pero ao fin de contas traballamos en covas e non nos ve a xente, non? Sen embargo, aparece moita xente polos estudios de dobraxe que sabe os nosos nomes, que sabe a quen dobramos, a veces saben máis de nós mesmos que a nós mesmos. Eu sempre digo que a dobraxe é un dos bancos de probas máis importantes que hai para o idioma, porque de repente atopas a calquera persoa de calquera parte do mundo desenvolvendo calquera actividade falando en galego. Quer dizer que de momento non se vai dar o caso de que haxa un astronauta que teña necesidade de falar en galego no seu medio, na NASA, non? É que todos os científicos da NASA falen en galego. Seguramente a xentes da CIA xa algún mesmo que fale galego, non? Ou do FBI, pero é un banco de probas porque exixe o galego en todos os ámbitos da vida, mesmo en ámbitos que aquí non é o normal, non? Entón, claro que é un banco de probas moi importante e é moi importante ver normalizado na cultura audiovisual o idioma, porque, por exemplo, outra razón, porque ves a estamentos ou a determinados sectores sociais que nunca falan en galego falar nas películas, abogados, xuíces, militares, todos eses sectores que son máis reacios a empregar o galego a cotío, nas películas empregano, non? Entón, claro, que eu creo que é fundamental. Como actor e director de dobraxe son o primeiro que me dou conta da traizón que supón dobrar as películas, porque eu amo sobre todo o cine, bueno, amo sobre todo a interpretación, e levo 25 anos vendo os mellores, vendo os mellores varias veces. É dicir, cada vez que facemos unha película partímola en takes e iso supón velos varias veces, vexos moitas veces, examinos, analizos, estudos. Entón cada vez que eu non sei chegar a onde eles deron chegado, doume co cilicio nas costas, non? Sinto moito, pero hai que facelo, non? Porque que é mellor, dobraxe ou lexendaxe? Bueno, se a lexendaxe é o 40% da información total dunha película, mentre estás lendo o que pon abaixo, non estás atendendolle a todos os outros recursos que se empregan no cine, a linguaxe de planos, a linguaxe musical. Entón, que é mellor? Para que sociedade ou a xente que nos ve ou que ve eses produtos en televisión realmente coñece tan profundamente o idioma como para que a lexendaxe non sexa máis que un apoio ou necesita lelo todo? Tanto rachar as vestiduras co tema da dobraxe, ninguén protesta porque se cambia o formato para a televisión, porque unha película a recortes o 30%, non? Para a súa emisión en televisión. Ninguén protesta porque aos 3 minutos de empezar unha película lle metan un corte de publicidade de 10 minutos. Ninguén protesta porque en pleno no da trama da película lle metas un descanso dun cuarto de hora. Ninguén protesta porque os títulos de crédito desaparecen permanentemente nas televisións, que é a falta de respeto meirande que hai ao cine e a xente que traballa detrás dunha película ou dunha serie de televisión. Non, a dobraxe. Habería que estudar por que razón hai tanta xente que racha as vestiduras con ese tema da dobraxe. Eu creo que fundamentalmente porque queren que desapareza o cine dobrado, porque pensan que así a xente vai ver máis cine en español. Non sei. Non o sei. Eu creo. Nos medios de comunicación, eu penso que mesmo ainda hoxe en día non está de todo claro. Non está de todo claro que o idioma que se fala é o galego. Que cousas tan básicas, é que este país ten problemas graves e moi básicos, non? É dicir, que é falar ben galego? Que é falar ben inglés? Non? Falar ben un idioma é que teñas unha fonética perfecta e que teñas unha boa prosodia. Logo, os cambios normativos son o de menos, porque eso xa ven no papel, que máis che dá... Bueno, que máis non, pero... É mellor dicir termite no canto de térmite ou digas non é unha termite. Non. Non, o básico é ter unha boa prosodia, unha boa fonética. E logo,
falar de acordo coas normas que haxa, e buscar un rexistro apropiado. E aquí parece que pasou ao revés. Non se buscaban, mesmo hoxe en día, no audiovisual en xeral, non se busca prioritariamente xente galegofalante para cada un destes oficios, sino que se busca xente que teña certa soltura en cada un deses oficios, independentemente de que falen ben galego ou non. Falar ben galego, insisto, fonéticamente, ter o acentiño galego, non? O galego de seu. Non, búscanse como se unha cousa estivese separada da outra. Pódese ser bo actor galego se non sabes falar ben galego? Creo que non. A menos que queiras facer de estranxeiro nas películas e nas series galegas, pero senón non. Porque ningunha outra parte do mundo é así, porque vai ser aquí distinto, non? Estivemos inventando, entre todos, tamén os comunicadores, os locutores e presentadores, a xente da TVG, estivemos inventando un galego nos medios de comunicación, non? E non sempre o fixemos ben, porque non tiñamos autorreferentes, porque non sabíamos máis, por 50.000 razóns, non? Esta xente, ademais, son xente que ten unha carreira, seguramente hai moitas cousas, moitos aspectos profesionais que dominen moi ben, e que non haxa cartos que os paguen, non? Porque teñen moitos anos de experiencia ás costas. Tamén é certo que non é doado despois de tantos anos cambiar, porque cando empezaches, imagino meu, non? Que cando empezaches neste oficio fixéchelo mellor. Eu creo na honradez da xente, basicamente, e creo que o fixeron, que o fixemos todos o mellor que puidemos, equivocadamente ou non, pero que fixemos o mellor que puidemos. Entón fuches aprendendo e fuches collendo exemplos que ao mellor non eran os máis idóneos naquel momento, e desaprender un camiño andado. Falando dos rexistros, estamos buscando un galego estandarizado, digamos, non? Ese rexistro, non sei chamarlle culto, porque eu teño un pouco de medo a ese termo, non? Pero estándar, o estándar do galego. Vai ser un proceso longo e moi difícil, pero eu creo naquilo que decía un teórico tubao, que decía que o idioma hai que collelo da xente que o fala, puílo, é dicir, quitarlle os lixos que teña e devolverllo o máis parecido a como cho deixaron, non? E eu creo que ese é o traballo que temos nós por diante. Limpar os lixos e devolvelo tal e como nos lo ensinaron a nós, non? E unha das cousas que eu ás veces teño discutido cos lingüistas, decía, non sería interesante se ti estás intentando marcar, pois iso, un estándar de galego nas películas, meter as variantes dialectais nas propias películas, para que se vexa. Hai que ter moito cuidado con isto tamén, non? Que de repente o pailán non fale con G de seseo. Digo isto porque isto fixos hai anos nalgúna dobraxe. E antes diso eu creo que no Big Man, o maravilloso mundo de Big Man, que un día entrei nunha sala de dobraxe e vexo a un troglodita falando con G de seseo. Eu son dunha zona onde non hai G de seseo, non ten nada que ver. Xa nos somos pelos todos de punta, non? Digo, pero se a geada é mayoritaria en Galicia, que estamos facendo, non? Que barbaridade. Claro, se non hai sensibilidade, que llas facer, non? Pero tendo cuidado en como se utilizan os rexistros e tal, pero por que non? Por que non empregar as variantes dialectais e mesmo intentar traballar con distintos rexistros nas películas? Enriquecerías as películas. Tivemos varias pexas importantes, non? Unha, non había referentes, non tiñamos, non había dobraxe, nin había audiovisual en galego, antes da televisión galega, non? Non había traductores especializados en dobraxe, non había axustadores, que son os que intentan que as frases midan o mismo que no original, non había, por suposto, nin actores nin actrices, non había directores, non... Estaba todo iso por crear. Outro problema, que nos ensinou a noso oficio? Profesionais de Madrid e de Barcelona. Entón, coa mellor das vontades, pero ensinaron o seu oficio tal e como eles o sabían facer. Entón, falábamos todos cunha especie de castrapo, de castelán con palabras galegas ás veces, e, por suposto, sin fonética e sen acento galego, non? E iso, botamos así 6, 7 anos, ata que empezaron a chegar os primeiros informes lingüísticos. Empezamos a decatarnos todos de que ten razón, claro, así non é como se fala, non?